Ten un home que andaba detrás dos porcos, os non os veíades por aí, verdad? Bueno, pues non seguiré buscando. Había unha vez unha señora que estaba sachando na súa horta. E logo, vostede que ve? Son Paco de San Facundo. E logo que quere vostede? Ando detrás dos porcos que me perdí onte. Pois o porco vino eu, foi por a estrada. Pois eu non os vi. Igual están na casa de Susana o salón. Pero como? Se eu vino por aí por a estrada? Tú estás logo, filliño.